non vou a recitar un poema da Rosalía, pero sí vou a recitar para a Rosalía. Creo que hoxe é un día moi especial. A Rosalía está constantemente nas nosas mentes, pero hoxe de un xeito moi especial. Iria, Mínima Son, nos truxeron as voces de Rosalía. E eu quero hoxe traer a voz de outra poetisa, para min, a mellor poetisa viva, galega, que se chama Luz Pozo. Luz é pouco coñecida, pero xa vai ser que tipo de poeta é. Rosalía, cantiga funeral de Padrón. Campanas de Bastavales, tocade por Rosalía, tocade. Xa non chove miudiño, xa non choven orballadas, choven negras soidades. Chorade por Rosalía, chorade. Chorade que vai de dor ferida, por un agoiro de vagas, sen arrimo, sen agaxe, soade. Xa non madurece o millo pola beira del estrobo. Hai feridas sin edade, chorade, chorade. Que vai unha sombra negra pola banda de Laíño. Chamade por Rosalía, tocade. Vela e vai a negra sombra no cementerio da Adina, asombrando a Rosalía. Rezade. Gracias.